Primeiro día de outono e dende o Concello de Sanxenxo comezan a traballar de cara ao verán de 2018. Recuperar as bandeiras de Caneliñas ou Areas son só un dos obxectivos que se marcan os populares para o vindeiro ano. Pero non será o único, xa que sacarán a concurso o mantemento dos contedores soterrados. A recollida mellorouse moito, sustancialmente, con máis baldeos, máis personal, pero aínda así non estamos conformes, e xa llo fixemos saber á concesionaria. No 2018 queremos sacar a concurso o mantemento dos soterrados. Tamén proxectan melloras diversas no termo municipal. Nos parques e xardíns, renovamos e iluminamos o Parque de San Roque. Tuvemos máis personal e máis maquinaria. No 2018 faremos máis melloras no Parque de San Roque. Unha actuación profunda nos Piñeiro. Pondremos columpios no Parque da Fonte de Ramos. Iluminaremos un parque de Villalonga. E pequenas melloras e o mantemento do resto dos parques do Concello. Deza cualifica o traballo da súa área como aceptable neste verán despois de levar tan só 4 meses no cargo. Aínda que tal e como recoñecía o rexedor popular hai uns días, de cara ao verán que ven, hai que continuar traballando para mellorar diferentes aspectos.